As estacións do lobo, María Reimonde. Inverno. Se non fose polos ollos que pestanexan, ben podería ser unha estatua máis, coberta coas protectoras estruturas de madeira. Cando o frío é tan intenso, ata as faccións do rostro fican inmóviles, intactas e xélidas a un tempo, ocultando a calidez do sangue que flúe baixo a imperceptible manxeada do aire. Hai un tempo xa que se sente así, coberta por unha capa invisible e glacial, como as follas que se vestían de branco a carón da casa de Lugo, lonxe mais sempre próximo á imaxe endaseada. Senta porque o seu corpo semella ter esquecido o movimento, o seu corpo semella ter esquecidas as estruturas que o fan o que sempre fora, desorientado, sen sentido. Camiñara un longo treito dende a casa hasta o inxergarte, silandeiro, familiar e descoñecido a un tempo. Acolledor na súa orfandade, gris como oposto ao lúgubre, luminosos en fronde de follas, máis vivo que nunca na aparente escuridade e sopor do inverno. A ela, tamén, o inverno sempre a fixera sentir viva. Se ven hoxe o frío a conxela, no canto de animal a moverse, a explorar, a percorrer, a ser, o impulso da friaxe, tamén perdido e desorientado. Clara nota o frío contacto das pestanas, como o único componente móvil desa estampa na que ela se erixe como a un estático elemento máis. As mans fican insensibles dentro das luvas, os pés atrofiados nas botas de vélaro que mercara antes de marchar. Por debaixo dos vaqueiros, as vallas que se abrazan as súas pernas como a unha hedra escura e invisible. El sempre se ri deste hábito dela. A camiseta que se enguedella como unha rede que malamente protexe do frío. O xersei vello, o abrigo, e fora, nada máis o frío. Non sabe canto tempo permanece integrada na paisaxe cando algo lle bate na perna. Só ese abaneo a fai consciente do seu corpo. Baixa vista, velaí o está, grande, peludo, simpático, dándolle coa cabeza na perna, como agardando algo. Recoñece enseguida. É o golden retriever dese rapaz que no Brán vía vir con outro da man polo parque, cada un co seu can. Tenta lembrar que can tiña outro rapaz. Era un can que non pegaría na vida cun golden. Un braco alemán, iso era. Un can fermoso, por outra banda, pero para vivir con cazadores solitarios. Ou iso dicían os libros. Se ben ela nunca aceptara encaixar ningún can nas liñas determinadas dunha raza particular. Non en van, todos os cans especiais que coñecera adoitaran ser palleiros. O seu pensamento perdeuse. Mas eses golpes que imudos coa cabeza fan que volva en sí, que por unha vez despois de tanto tempo sinta unha vaga de cariño e simpatía. O can observa e interroga. Se cadra, quere saber por que non a cariño. Tenta mover a man, mas non pode. O can volve a darlle outra vez coa cabeza, movendo o rabo.